Expediente 6.146/2021, moción do BNG sobre a violencia de xénero, loita contra a violencia machista. Sofía, ten a palabra. Gracias. Ben, pois unha das maiores injusticias sociais é a violencia machista, pois impide a vida en liberdade das mulleres. Erradicar esta lacra é unha tarefa común de toda a sociedade. A loita contra a violencia machista é un dos retos máis grandes que temos nesta sociedade e como humanidade. O 25 de novembro é unha data de denuncia, de reivindicación e que nos convida a reflexionar e a actuar para avanzar paso a paso na súa prevención, na súa sensibilización e na súa erradicación. Temos un problema engadido con esta lacra que é pois esta pandemia, non? Moitas mulleres sufren dúas pandemias, a da COVID e a da violencia machista. Isto o que fixo pois foi agravar esta violencia machista porque seguiu aí durante toda a pandemia, máis invisibilizada e as mulleres pechadas na casa sufriron moito máis, non había actividade social, non había actividade en moitos casos laboral e entón, bueno, penso que temos que seguir camiñando e dando pasos, pois como decía antes, na prevención, na sensibilización e na erradicación. Entón, como todos os meses de novembro, o BNG trae unha moción a pleno para, pois eso, visibilizar, denunciar e condenar a violencia machista e os acordos que traemos na moción son incrementar os recursos económicos destinados especificamente á loita contra a violencia de xénero. Pedimos que, como mínimo, sexa 1% dos orzamentos da Xunta, porque, evidentemente, para prevenir, para sensibilizar e para erradicar, precisamos orzamento, porque hai moito traballo que facer e precisanse cartos. Ademais, pedimos tamén que se dote tanto de medios materiais como humanos para reforzar os CIM, como é o caso do noso CIM do Carballiño, porque penso que ten moita actividade, pero debería ter pois moita máis, porque a prevención é moi importante, entón non só vamos a atender os casos que teñamos, sino vamos a traballar na prevención e vamos a traballar unha vez que unha muller dá o paso tan duro e tan difícil de acercarse aos servizos sociais, de chamar ao 016, todo o proceso que comeza unha vez que dá ese paso é moi longo, moi duro, precisa de moito acompañamento, de moita axuda e de orzamento, evidentemente. Entón, con respecto ao noso Centro de Información nas Mulleres, eu penso que tiñamos que presionar para que se mellorara, porque penso que precisa máis persoal. O horario eu estuve vendo pois na páxina que ten na nosa páxina web, penso que a páxina en xeral é moi mellorable, pero no caso dos servicios sociais penso que deberíamos poñer especial interés, reforzo e mostrarnos a sensibilidade para que non só o mellor pois levantemos o teléfono para chamar, sino o mellor pois dende esa páxina toda a información que todas aquelas mulleres que precisan consultar a teñan pois sin ter que presencialmente chegar ao CIN e os horarios, o mellor penso que deberían ser máis amplos. Non sei se hai un teléfono 24 horas, non sei se estes dous teléfonos funcionan solo en horario de atención ao público. Todos estes detalles creo que se os melloramos pois van a mellorar pois esa loita que temos contra a violencia machista. Eu non fun capaz de abrir
Eu non fun capaz de abrir os PDFs que ali hai na páxina cun os programas e uns protocolos. Penso que deberíamos ampliálos e que deberían ser máis accesibles. Entón, bueno, estos son propostas en positivo para mellorar e para seguir dando pasos en contra da loita machista, da violencia machista. Gracias, Sofía. Erika. No, que non sabía se iba o micro así ou así. Perdón. Podía ver. Bueno, pues volvemos a estar nun tema recurrente, por desgracia. Apagueino en vez de en vermello. Vale, perdón. Volvemos a estar nun tema recurrente, por desgracia. Bueno, creo que vai unido a outro tema importante que é a igualdade de homes e mulleres. Hasta que non se alcance a igualdade, isto non vai a deixar de existir, non vai deixar de existir unha opresión por parte dos homes en forma de violencia verbal, de violencia económica, de milleiros de tipos de violencia que existen sobre as mulleres ata que non haxa esa igualdade. Como día a compañeira do bloque, pois é certo que ca pandemia isto empeorou e agravouse moito. De feito, deuse unha paradoxa que parecía que durante a pandemia e o confinamento desapareceran as agresións ou desapareceran os asasinatos, que se destapou posteriormente, pois aumentando e incrementándose despois desto. O que vennos a decir que mentras as mulleres están sin liberdade, sin igualdade, recluídas, pois están todo controlado, están pois os homes tranquilos e conformes, non? Entonces, neste eido eu creo que hai moitísimo que avanzar e que traballar. Sen decir que os casos de violencia de xénero e a igualdade das mulleres neste tempo de pandemia non é o mesmo, e temos que tomar conciencia, porque estás a facer exactamente o mesmo en todos os eidos, incluso en eidos en outras partes da vida. Intentamos chegar a alcanzar unha nova normalidade que realmente non existe. Todos estamos vendo que volvemos a estar con problemas de niveles altos de coronavirus. Esa nova normalidade total non volvemos a ter. Non temos a mesma vida que tiñamos antes. Estas mulleres tampouco. A situación de violencia é diferente. Co cual eu creo que hai que abordar este tema con liñas diferentes de actuación. Unha das liñas debería de ser, estou completamente de acordo, pois ese incremento económico que debería ser estable con orzamentos que se piden na moción, e outras medidas máis, como o que estaban falando da atención primaria, non só psicolóxicamente, porque as mulleres afectoulle, eran unha das partes máis debles do eslabón desta sociedade, e cual afectoulle máis? Afectoulle en poder adquisitivo, en traballo, en benestar, decir, os colexios pecharon, hai máis problemas para levar aos nenos ás guarderías, ás actividades, a non sei que, os centros de día aos maiores, ao final as mulleres fanse cargo, volven a estar na casa, e xa non falemos do tema sanitario, que certamente precisan máis que nunca pois un apoio psicolóxico, tamén un apoio en outras áreas da sanidade, como son a xinecoloxía ou a obstetricia, que en moitos sitios tamén se diminuíron os servicios como nos COF, cousa que xa traixo o espazo común aquí tamén, e aínda non están repostos por completos os servizos, co cual temos que dar reforzo a todo eso. Bueno, o que teñen que a Xunta, o Estado, os Sergas, os concellos, teñen que poñerse a traballar noutras liñas de acción que non sexan as de sempre, que non sexan exactamente diagnosticar que lles está pasando a estas mulleres post-pandemia, porque non é o mesmo que lles estaba pasando durante a pandemia, e aparte disso, unha vez diagnosticados cales son os problemas que teñen agora, pois outras liñas de acción, e así como reforzar a información digital importantísimo, que non teñan que acceder ali, porque para eles é un menor risco, se están en risco a súa vida ou problemas de agresión
ocasión non ter que explicitar que van ali de pefeito, e volvemos a outro tema que sempre reiteramos todos os anos e que xa o trouxemos aquí como moción no espazo común nun 25N, xa por non ser reiterativos, que o teléfono 24 horas do Concello de Carballiño, que nunca se volveu a repor, que sepa, nunca se volveu a repor, non está reposto, e é fundamental, porque estas cousas non acontecen pola mañá cando están os servicios activos, acontecen normalmente nos peores momentos, nas peores circunstancias, pola noite ou os fins de semana. Moitas gracias. Gracias, Erika. Gisela. Sí, hola, buenos días. Primero, desear a Paco una pronta recuperación y a Troitiño que disfrute su jubilación. Con relación a esta moción, de acuerdo, estamos completamente de acuerdo que todos los recursos que se puedan destinar son pocos. Lo que sí, Sofía, te diría de que deberíamos de adaptar un poco las mociones que no vienen genéricas e ir un poquito más allá. No solamente exigir a la Xunta, a lo que es el orzamento de Carballino, del Ayuntamiento, al Gobierno general, pedir el máximo de recursos que se puedan destinar a la prevención y al paso siguiente cuando ya la mujer denuncia. ¿Qué pasa con su vida después? Porque tiene que reconstruir su vida y necesitan el apoyo de todas las administraciones. Decir que la Xunta tiene un compromiso, ha asumido un compromiso firme contra la lucha de la violencia de género, para tener una mayor igualdad, eliminar esa brecha laboral que tenemos, que es latente, y que cada año vemos que año tras año las cifras no van mejorando. Entonces tenemos que mirar qué estamos haciendo mal. Exigir a la Xunta, por esa parte, que aumenten los recursos para lo que es la lucha contra la violencia de género, nos parece perfecto. No seremos nos lo que tomaremos un punto tan delicado y complejo para tirarnos los trastos a la cabeza. No seremos nos. De eso yo creo que estamos completamente de acuerdo. Pero sí decir que desde el 2009, donde se destinaban 54,7 millones, en la actualidad ahora se están destinando 178,8 millones. Y aún son pocos. Por la primera intervención de la Gracias, Gisela. Sofía. Perdón. Ben, nada, nos decir que a verdade é que se leva avanzado moitísimo nesta materia, pero sin dúbida ainda queda seguramente moitísimo máis por avanzar, e para elo, entre outras cousas, fai falta reforzar os servizos e, sobre todo, tamén dotalos de fondos económicos. Neste caso, tamén falamos do CIN, que, dende logo, hai que felicitar, dende logo, o compromiso e ímpetu sempre das traballadoras do CIN, pero, dende logo, que quedan moitísimas actividades. Non sei se me escoita. Sí. Quedan moitísimas accións, moitísimas actividades, e seguramente haxa moitas cousas que cambiar, porque dende logo os resultados están aí, mentre haxa unha soa vítima, non se pode parar. Dicir que somos conscientes de que efectivamente a pandemia afectou de unha forma moi dura tamén a prevención e a loita contra a violencia de género, de logo, por eso que seguramente máis que nunca faga falta hoxe un esforzo económico maior para poder atallar esas consecuencias tan graves que tivo a pandemia neste ano. Por lo tanto, nós vamos a apoiar a moción e nada máis. Sí, Sofía. Ben, agradecer o apoio á moción e bueno, camiñar eso en fortalecer os medios existentes contra esta lacra, nada máis. Erika. Gisela. Sí, quería decir, Sofía, que habías preguntado si lo del teléfono 24 horas. Existe el teléfono todos los días, las 24 horas del día, y es el 900-400-273. También existe una parte de apoyo jurídico online. Entonces, comentártelo solamente de que... Aquí. En Galicia. No, pregunta... No, bueno, gracias, sí. Que non sabía, sí. Porque vin... Sí. Y decir eso, de que todos los recursos que se puedan destinar son pocos. Vale. Que eu, como decía na intervención, como consultei a páxina e non aparecía en ningún lado o das 24 horas, pois o mellor era importante que aparecese, pois... Vale, perfecto. Gracias. Diego. Nada, pues simplemente decir que efectivamente ese servicio xa existe. Desde servicios sociales estáse a levar un traballo tremendo con isto.
desde todas as áreas, hasta que acabemos con esta lacra, pois non vamos a estar contentos. Así que apoyamos totalmente a moción. Así que, votos a favor. Gracias. Segundo, siguiente punto,